Punto número 11, que é a moción do Partido Socialista relativa á restauración da capela de San Antón. David. Solicita. Ahora sí. Ben, a moción é para a defensa do patrimonio histórico e cultural do Porriño e, en concreto, da restauración da capela de San Antonio en Budiño, no barrio do Casal, famosa capilla de San Blas. A capela de San Antonio, popularmente coñecida como San Antón, situada no lugar de O Casal, na parroquia de Budiño, é un exemplo destacado de arquitectura religiosa e rural galega de idade moderna, dos séculos XVI a XVIII. Trátase dunha capela de nave única con portada barroca e elementos escultóricos e ornamentais de gran valor histórico e artístico. A capela está recoñecida no catálogo de Patrimonio da Xunta de Galicia do Pexón de O Porriño, pero atópase, como todos ben sabedes, nun preocupante estado de abandono, con danos estruturais e sin ninguna medida recente de conservación. Este deterioro contrasta coa súa importancia como símbolo identitario e espacio de reunión veciñal onde se mantén viva unha tradición festiva con raíces documentadas dende o século XIII. E, particularmente, contrasta coa súa importancia como símbolo da comunidade. É grave o feito de que a diócese de Tui e Vigo, titular do inmoble, non emprenda ningunha actuación para a súa conservación e que o alcalde do Porriño, malia prometer públicamente a súa restauración antes das eleccións locais, non impulsara medida algunha nin trámite algún neste sentido. Desde unha posición laica e institucional, entendemos que a defensa do patrimonio común debe estar por riba das crenzas, partidos ou calendarios electorais. A capela de San Antonio é historia, memoria e cultura viva, e non merece caer no esquecemento. Por isto, propomos os seguintes acordos. Instar a diócese de Tui e Vigo como entidade titular a realizar de maneira urxente as actuacións necesarias para garantir a seguridade e conservación estrutural da capela de San Antonio en Budiño. E punto número 2, dar traslado desta moción, deste acordo, a diócese de Tui e Vigo, a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural da Xunta de Galicia e as asociacións de veciños de Budiño e entidades culturais desta parroquia tamén. Por favor, un momento. Sobre o tema do punto anterior, hai un informe de arquitecta e creo que consta en acta donde se dice a seguinte manifestación por parte da arquitecta municipal sobre a actividade deste estanco. É polo que, de conformidade co disposto no artigo 19.2 da Ordenanza Reguladora de Procedimento de Tramitación de Licencias Urbanísticas e outros procedimentos de intervención administrativa, publicada no Boletín Oficial da Provincia o 22 de 8 de 2014, deberá absterse de exercer actividade, concedéndolle un prazo de 10 días para emenda á documentación exixida, advertíndolle da necesidade de volver a pôr en coñecemento da Administración o inicio das obras o exercicio de actividade unha vez corrigidas estas. Bueno, pero que sea de ella. ¿Por qué sigue abierto? Entonces su palabra no tiene... No, pero no es así, ¿vale? No es así. Este informe existe. Ben, respecto á moción presentada neste caso polo Partido Socialista respecto á capela de San Antón, como xa informamos na comisión informativa, neste caso, tras sucesivas reunións que xa se tiveron, non somente co párroco, que é o representante da dióceses, que para iso o que autorizou tamén o arquitecto a presentar o proxecto e con diferentes veciños da zona, nos reunimos neste caso, para axudar a tramitación neste caso da licencia. Ten unha licencia do ano 2023, en concreto do 25 de maio de 2023. Esta obra consiste no arranxo da torre do campanario, renovación da cuberta, reposición de elementos de madeira existentes, sustitución de instalación eléctrica, drenaje exterior perimetral do edificio, renovación do rejuntado da sillería e limpeza de fachada. Neste caso xa dixemos que en sí, é dicir, no que necesiten por tramitación, neste caso xa está tramitada a licencia, o único que falta é referente a
pois, buscar financiación para poder executar as obras. E que se iniciaron algunhas, pero obviamente, pois, tal como está o Estado, podes ver que non se han iniciado a totalidade das obras que se estaban solicitando neste expediente. Polo cal non compartimos en sí a exposición de motivos, a que se di que, en concreto, que volvo a ler o que acaba de ler o meu compañero David, que di que é particularmente grave o feito de que a dióceses non emprendese ningunha actuación para a conservación, cousa que si o fixo porque xa solicitou a licencia correspondente, e co alcalde do Porriño, maila prometer publicamente a súa restauración, non impulsar a medida ningunha cousa que se fixo, polo cal, si creen deste Concello que podamos axudar, pois aquí estaremos e seguiremos axudando, pero pola nosa parte entendemos que a axuda respecto á tramitación das licencias para, neste caso, para poder fomentar que se faga reparación da capela de San Antón xa o hemos axudado, polo cal non compartimos en sí a exposición de motivos porque sí que se han realizado o que aquí se di que non hemos feito nada. Gracias.